Moi ben, imos seguir falando de música, aproveitando este sprint final do programa no que nos atopamos en este momento, porque está connosco un home que un amante con letras gigantes da música que está traballando precisamente polas novas xeracións, pola xente nova da comarca do Deza e en outros puntos de Galicia para infundir ou para embutir de algún xeito a música dentro dos rapaces galegos. Fernando Arias, director do Conservatorio de Lalín. Boas tardes, Fernando. Boas tardes. En ano e medio xa se pode facer balanzo do traballo do Conservatorio de Lalín, non? Como foi este ano e medio? Cal foi a repercusión que tivo entre a xuventude? Bueno, o Conservatorio de Lalín ven funcionando exactamente desde fai 10 anos concretamente, pero desde... Ano e medio ti dirixindo. Ano e medio, pois, que funciona, digamos, a nivel concesión da Xunta autónomo e con a graduación de grado medio, non? Pois o balance que se pode facer do Conservatorio de Lalín é francamente bon, porque hai unha acollida moi xeral de toda a comarca do Deza en función de aprender novos instrumentos e de abrirse camiño no terreno da música que é bastante difícil, bastante complexo. É unha zona de música, de todas formas, a zona da comarca do Deza, non? É unha zona de tradición de música, sobre todo bandística, pero é unha zona que está despertando tamén hacia, que estamos orientando hacia o conocimiento da música clásica e, por suposto, e instrumentos de corda. Por certo, dentro da docencia, o complicado é atopar profesorado, un profesorado adecuado, non? Dentro da docencia é moi problemático porque en España quizá hai que dicir que hubo bastante unha mala infraestructura musical. Hoxe vimos acarreando ese problema de profesores adecuados para ocupar determinados postos de traballo. Entón, pois, en este aspecto hai que a veces recorrer ao estranxeiro para poder traer, sobre todo no que respecta a músicos de profesores de cuerda, non? Menos mal que veñen os rusos, non? Como decían naquela película de humor, non? Menos mal que veñen os rusos, os checos, os polacos, todo este. É unha oportunidade única para aproveitar estes grandes profesionais, non? Que están en dificultades económicas de traballo no seu país, non? Sí, porque, sobre todo, non solamente que veñan económicos, sino saber escoller dentro dese abanico de posibilidades que pode existir de varios profesores, pero escoller, digamos, o adecuado para que pois, de alguma maneira, pode haber unha enseñanza equilibrada e boa. Falemos desa orquesta coa que estás traballando, que estás formando, que estás preparando tamén en Lalín, no Deza. Esta orquesta, pois, digamos que hai unha banda que xa funciona moi ben, hai un conservatorio que está tirando francamente ben, e hai tamén un coro juvenil e un coro de adultos, pero o noso propósito é un pouco de acercarnos hacia as corrientes auténticas, non? Digamos que o facer unha orquesta, sobre todo nunha villa como Lalín, unha orquesta que arranque ca base, ca canteira, con nenos que sean formados ali, pois creemos que de vanguardia, non? Creo que hoxe en España estamos metidos dentro dunha moda de crear orquestas porque é necesidade de que se creen orquestas para que o día de mañá haxa profesores e haxa pois tamén músicos para tocar nas nosas orquestas e non teñamos a necesidade de traer, como é o caso agora, por exemplo, da orquesta Sinfónica de Galicia, que prácticamente hai solamente 8 españoles. Por lo menos que se vaya facendo formación para que se vaya incorporando galegos a esa orquesta, non? Pois ese é o propósito, non? A composición tamén estamos en precario, menos mal que está Fernando Arias, que por certo, esta música que estamos escoitando de fondo durante esta conversa é unha peza tras Deza da cantata do Deza, estrenada o ano pasado, non? Estrenada fai justamente o 17 de maio, fuxo un ano. Bueno, no terreno da composición hai moita xente que está traballando en Galicia, penso que cada día hai máis profesionais, hai máis xente preparada, xente acude a formarse fora. Penso que este futuro, ou digamos este traballo, esta xente que está traballando, hai que recoller nun futuro todo eso, non? Entón, eu creo que vamos a ser ricos, pero temos que esperar, temos que poñer as bases necesarias. Eu estou a traballar agora nunha obra, esta Cantata do Deza, que foi estrenada xa fai un ano,
pois básase, como dice a cantata, pois nos 6 concellos da comarca do Deza, pero estou a traballar agora precisamente nunha suite para a orquesta, que vou facer 2 versións, unha por orquesta e outra para a banda, pois basada en 4 fillos ilustres tamén do concello, que é Loriga, Laxeiro, Ramón María Aller, e un matemático de Bermés, que é Xosé, pois agora mismo Rodríguez, Xosé Rodríguez. Fernando, falaremos en outro momento, cando estés ese traballo estarás aquí. Agora non temos tempo para máis, agradecemos estes minutos no programa coa miña xente. Moi boas tardes. Gracias.